Pide cambio o equipo do Cerceda. Continúa o xogo, estamos no 25. Aí está tocando Kelvin en primeira instancia sobre torre de xogo, balón que deixa para Souto. Que mago, interceptou a Zac. De cabeza, xogando con Kelvin no peito, falta e cartón, claro, de Jorge Nano. Entro na segunda metade. Atención, lanzamento de Louro. E que magua que Kelvin rematou ese esférico só. Evidentemente. Atención, lanzamento de Louro. Saca en primeira instancia Simón. Agradable que se vexa hoxe aquí no fútbol cercedense. Kelvin, a falta que non lle subía Santi Silvar. E o fora de xogo que se inventa o xoe de liña. Continúa movendo Antonio Louro. Move Louro, balón que se vai directamente a punto de penalti. Non chega Souto a rematar. Faino agora Noé, atención para Kelvin. Pode girar Kelvin Paeo, saca, atención a Souto, César Otero, cae en penalti. Atención a ver que o que anuncio colexiado ante, creemos que é Santi Silvar. Minuto 44, polémica. Balón que non chega xa co Fabio Iñaki no círculo central, atravesando xa a división do terreno de xogo. Entraba ben Iñaki, cortou David Rey, xogando César con Kelvin. Atención agora a contra que pode crear o Cerceda. Aí está Souto, son os últimos instantes de partido. Saca centro Souto, entra Kelvin e o balón que sae directamente por liña de fondo. E atención a Kelvin, o igual que Simón, que se puderon facer dano co poste da portería nese encontro.